Resulta que en Amazon Prime estrenaron Terminator ao revés. A Guerra do Mañán é unha película na que no futuro veñen uns aliens pulpocans ou algo así, e son tantos e tan fortes que se comen a toda a humanidade. Entón a humanidade viaxa no tempo ao pasado para adestrar a xente e que veña para o futuro a acabar con esos bichos. O sea, é unha película na que mandan a vellos a combatir ao futuro contra alienígenas. Vellos contra alienígenas, a película. Resulta que os bichos sempre estuveron no planeta Terra, o cal me recorda moito a película esa na que os dragóns causan o apocalipsis porque estaban encerrados. Ou a película esa do silencio onde os bichos estaban metidos nunha cueva moi profunda. Ou a moitas outras películas de ciencia ficción onde os bichos xa estaban na Terra dormindo ou algo. Hai escenas que son calcos de outras películas de ciencia ficción porque, total, para que vamos a innovar podendo copiar a Terminator ou Starship Troopers? Eu não aguento mais. Eu quero sair daqui. Eu quero sair daqui. Fique calma, senhora, por favor, tem que se controlar. Deixa que eu cuido dela, aeromoça. Eu quero sair. Fique Eu quero quieta sair aí. daqui. Quieta! Dá licença, eu cuido disso. Eu sou médico. Por favor, moça, fique calma. eu quero- Cala esta boca, diabo! Cala a boca! Fica quieto! Doutor, chamada telefônica. Tudo vai acabar muito bem. Por favor, procure se controlar. Não, eu quero sair daqui. Eu quero sair daqui. Eu quero sair. Por outro lado, hai un drama familiar de divorcio. Sí, en pleno 2021 unha das liñas argumentais é "mis padres se dejaron" e me causa un trauma. Afinal de contas, por que alguém não pensa nas criancinhas? Nun momento dado crean unha toxina que só mata aos machos, o cal é un problema porque só mata aos machos e quedan solo femias e, bueno, creo que se saltaron unha clase de biología ou algo. Bueno, resulta que o protagonista ten que regresar no tempo coa toxina para logo replicala. Non podendo, non sei, vir coa fórmula ou tela tatuada no corpo, algo moito máis fácil. Por último, falar de que nesta película se aposta polo sistema de crear unha liña alternativa de tempo, é dicir, o personaxe viaxa atrás no tempo, fai un cambio, por tanto, o futuro que fixo que producir ese cambio xa non existe, creando unha paradoxa temporal desas que fan que o espectador diga "buah, que paradoxa temporal", pero en realidad xa levamos con iso dende Regreso ao Futuro, por tanto non é tanto "buah, que paradoxa temporal". Ola, boas noites. Ceos con intervalos nubosos, especialmente ao longo da tarde, máis nubes canto máis ao norte, menos na zona sur, e de todos os xeitos seguimos con ese amosamento de aire frío situado no Golfo de Vizcaya, nas capas altas, con esas baixas presións profundas para estas épocas do ano, pero que estánse desplazando o camiño do continente. En canto aos ventos moderados con máis intensidade no litoral noroeste, desa dirección noroeste, e de logo as temperaturas siguen a ser Ha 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 ha.